pero iso, e antes normalmente a xente, que iso ya prácticamente se ha perdido, tiña, casi todas as familias tiñan cuchillos. E o que facían, pois, moitas veces con esas, cando se podrían as frutas e demais, pois le daban de comer aos cuchinos ou as sobras, a partir do penso que le poderan dar, e se facían as matanzas. E incluso, estando aquí no ayuntamento, se necesitaba antes un permiso para poder matar o cuchino para o sacrificio. E tiñan que vir por aquí. E nos tiñamos que expedir, cobrar unha tasa, e con ese documento levaban a lengua a recoñecela ao veterinario para ver se tiña o que se chama aquí trichina, que é a triquinosis. E hasta que non estaba feito o recoñecimento do veterinario, pois non podía. Pois aí había unha media, que sei, nos primeiros anos que traballei no ayuntamento, no principio dos anos 80, pois ao mellor 500, 600 cuchinos se mataba. E agora é simbólico, ya non, prácticamente. Pues na mesma, non, agora o leva a Junta de Extremadura, facin tamén similar ao que se ficía en Seidía, pero que ya non é un tema de municipal, sino que as competencias ya de a sanidade animal están transferidas a comunidade autónoma, e entonces pues non, ya non pasan tan... Conhece a matanza, así, o proceso ritual da matanza directamente? Sí, porque aí de pequeno, sobre todo en casa dos meus abuelos, pois se ficía, e meus tíos agora o mellor ainda siguen ficendo alguna. E bueno, e, era pequeno e bueno, o primeiro que te chamaba a atención era pois iso, como mataban ao cuchino, ¿no? O agarraban, sujetaban e le clavaban un cutelo en a aquí no cuello hasta que se desangraba. Non se desexaba que se desangrara así por as boas, sino que se aproveitaba a sangre que estaba quendo, que despois se facían as morcelas de sangre. Viña despois o tema de o despiece e o cuchino, todas as partes, se querían reservar os jamóns, ou si se despiezaban tamén os jamóns para facer churio, facer chorizos con eles. Non sei se mirarte a ti ou mirar a ela. Non te preocupes. Vale, pois se despiezaba, sempre se aproveitaba algún trociño de carne, de magro, que se asaba en as brasas de un fogo, que estaba buenísimo, con un simple, un poico de sal, pois aquilo estaba estupendo. E despois, con unhas máquinas que tamén nos enredábamos cando éramos pequenos, pois o que se facía era picar a carne. Eran unhas máquinas que levaban unhas cuchillas con un rodillo, se introducían uns trozos de carne como as picadoras que poi haber agora nas... E aí polo menos ya he coñecido iso, non? Que era unha picadora que tiña gente e metías a carne e se picaba. E despois as mulleres o que facían era, pois, facer o guiso, non? Leitaban o pimentón, o allo, o condimento que levara e se mezclaba ben. E despois a propia máquina que había servido para os chorizos, para picar a carne, se metía ya a carne picada e se enchían as tripas dos chorizos. Incluso había un, agora me acordaba unha cousa máis antigua, que enchían os chorizos, as tripas para facer os chorizos, sin necesidade de usar a máquina, con uns aparatiños pequenos que se chamaban corniches. Corniches, que era un... Sí, introducían a tripa de por un lado e por outro lado iban metendo a carne, e despois dunha maneira que oficían dunha maneira moi diestra, con as cordas ataban os chorizos, e con unha corda, e tiñan tamén como uns agullas ou alfileres que os picaban para que non se agarraran aire os chorizos. E despois já había unha cousa que era leválos ao secadeiro, que normalmente era un sitio ou no fogal donde estaba o fogo, e colgaban os chorizos para que se secaran. Sumas. Onde é que se comía? Qual era a altura do ano em que se comía máis? As matanzas empezaban máis ou menos por esta época. Agora empezaban as matanzas, e en Navidad e hasta enero, así, na época de... Si, moita gente as dejaba as máis tempranas, e fixían agora, incluso moita gente, o mío, se tiña dois cuchinos, pois un o mataba agora, e o outro o mataba para máis adiante.
en relación con la también con la ganadería, la crianza de animales, algo que recuerde relacionado con eso. Bueno, y non teño moita experiencia porque non me iso. Cuchino sei, sí me acordo de haber tío en casa de pequeno porque se aproveitaban, nos tiñamos unha tienda e un bar, como vos cometí, e a fruta, pues, moitas veces se estropeaba e entonces era unha maneira de telo. Sí recordo en casa de meis abuelos, de un de meis abuelos, porque o outro nunca tío ganado, o outro era carpinteiro e vivía no pueblo e o outro si tiñan tiñan fincas e tiñan pues, as aceitunas e tiñan ganado tamén. Pois pues, iso típico tiñan as vacas e pues, dedicaban vacas. Tiñan tamén pa traballo, o millor pa aralo, terreno, tiñan que eran os bueyes de e estaba tiñan as vacas, pois pues, iso, para ter leite, para facer o queixo, tiñan ovellas. Me acordo tamén des pequeno cando iban os esquiladores a esquilar as ovellas. Había como en todas as casas ter galiñas e polos que se utilizaban pois, para non para negociar con eles, senón para consumo familiar, pois todo o mundo tiña. Entonces unha cousa o recordo de pequeno de agarrar o trigo e como itaba o trigo e acudían todas as galiñas a picotear e demais. E sí, pues, e creo que prácticamente en casi todas as casas había galiñas, había polos, cuellos, eso era para consumo propio e despois, pues bueno, a gente que se dedicaba á agricultura e á ganadería, pues tamén como unha, non era con o afán este de cobrar as subvencións europeas que cobran agora a gente, non era porque vivías de o ganado, te alimentabas del e porque tamén despois vendías os borregos ou vendías a algún ternero e en fin. O medio de transporte tamén se utilizaba, pois a gente tiña os burros, tiña os mus, tiña cabalos e era unha maneira, aunque nos ya iso por nosa edade, pois bueno, ya había carreteras, pero ainda hemos coñecido que se compatibilizaban, igual que en moitos pueblos de Portugal e por aí, pois había, ya queda moi, moi, moi poica gente que o ves con o carro e con un mu para ir á finca, pero antes era o máis normal do mundo, e de ver a mei abuelo, de enganchar un mu a un cabalo a un carro e dir a coller a aceituna e trela en o carro, aceituna, nada de transportarlo, iso. É que nós temos unha edade que hemos vivido unha transición de pasar a coisas, bueno, incluso me acordo moi, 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 moi pequeno que en Valverde incluso non estaba canalizado, non había alcantarillado, non? Iban, que se chamaban, ao borde da carretera que estaba sin asfaltar todo o que entramos, que nos xogábamos ao fútbol no medio da carretera e nos apartábamos pois cada hora e pico que pasaba un coche, non? E me acordo de que o ganao había unhas cunetas onde iban as aguas o mellor residuais de que non había o mellor moto porque non solo era algunhas casas o mellor as primeiras que tuveran a agua corriente e demais de moi pequeno e estaban as galiñas e estaban os cuchinos por a calle, estaba, ¿no? Mas era máis vacas, ovelhas, cabras tamén? Cabras tamén, sí, tamén hai río, sí. Pero bueno, eu recordo máis na miña familia que houbera viu vacas e ovellas, cabras menos. E usaban para fazer leite e queixo? Sí. Faziam os propios? Sí, os propios. E miña abuela, recordo de facer o queixo en casa, miña tía, agora ya te dá meu con a brucelosis e con iso ya te dá de... Pero a miña muller, que agora está no paro, pero ha traballado en centros de salud e demais, pois para garantía o queixo fresco que está tan bo o metis en aceite aunque te fresco o metis durante un mes enterrado en aceite e aunque tuvera algún problema se termina, o sea que non é unha estrategia agora me gustaría
saber, por ejemplo, con relación con la caza, los animales que sí. Sí, bueno, eu non he sido cazador nunca. Con 12 e 13 anos tiña o que se chamaba unha escopeta pajareira, que era as escopetas de balís, e a mí me encantaba porque ao lado de miña casa había unha zona onde había pilas. As pilas é onde cada agricultor tiña reservado a súa pila para verter a aceituna súa mentras a levaban a un muño para facer despois o aceite. E entonces, como estaba ao lado de miña casa, te metías ali e acudían centos de pájaros porque iban a picotear as aceitunas. Que pájaros? Pois pues, os tordos. ¿Tordos? A tordos, que eran os pretos negros, os pájaros negros. Iban tamén pues, destes pajariños que se chamaban aquí pardais, pájaros pequenos. Gorrións tamén había algún e tal, pero bueno, nos a coisa inconsciente ibas pues, como a cazar e matabas algún pájaro e demais. E tuve unha experiencia unha vez moi desagradable, tendo aquela escopeta pajareira, que nos tiñamos palomas e tiñamos en casa, nunha casa que estuvimos vivindo aí ao lado de onde vivimos agora mentras estaban en obras a casa, e tiña a miña madre ali algunha galiña no corral e tiñamos, e viñan os gatos ali a iso, e un día le disparé un gato e o maté, e desde entonces non. O outro día vi un ratón ali en a porta da cochera. E le dije a meu tío, digo, aí hai un ratón. Dice, yo digo, no, porque me acordo do perro que teño agora e non sería capaz de facerle a un animal, na. A unha mosca sí, pero porque son moi pesadas agora nesta época que se pone. Como se chama, vocês também chamam mosquitos, né? Nós temos melgas en Portugal. Pois aquí, quando hai no verán, é os viruleiros. Viruleiros, que pican. Os mosquitos viruleiros. Sí, sí. Non sei se será algunha clase especial de mosquito, pero chamamos viruleiros. Sí, esos son os máis frecuentes aquí así no verán. Sí, no verán, sí, cando te pican que bueno, cando vas pa aí a matar las cañas e pa aí, que te aí está lleno de mosquitos de esos que bueno. Que máis vos conto? Me vai tan unha bronca alcalde.